Ola rapaces, son Ana Pérez, xornalista da Televisión de Galicia, exalumna do Colexio Altamira e excolaboradora da Radio Municipal de Til, é dicir, que teño algúns nexos en común con algúns de vos. Quería animarvos a participar neste fantástico proxecto que Ponte nas Ondas, co fantástico lema que ademais a UNESCO lle puxo este ano o Día Mundial da Radio que des celebrar o 13 de febreiro, diálogo, tolerancia e paz. E a radio, ademais, é un fantástico vehículo para transmitir eses valores e vos podedes aportar o vosso grao de area para que este mundo sexa moito máis dialogante, máis tolerante e máis pacífico. Así que, longa vida Ponte nas Ondas e longa vida a radio. Ponte a bailar, ponte